Dúas irmás que foron a un aeroporto. Pero cando foron a coller os billetes, o director díxolles: terán que esperar na sala da dereita. Pero equivocáronse de sala e nada máis sentarse, cataplof! A sala convertirse nunha nave espacial. E de repente empezou a ruxir e arrancou. De pronto parou nun planeta moi extraño. E a dona alienígena díxolles: Moitas grazas, irmás, por encontrar a miña nave. Podedes quedar a dormir na miña casa. Ao día seguinte, a dona alienígena levounas outra vez volando á súa casa e nunca máis volveron a ese aeroporto.